Parvolimpiadas. Son Jorge e vou a ser o presentador destas Parvolimpiadas de 2024. Eu son Zamoncho. Digo Darío, prepárense para ver as competicións máis tolas. Nesta primeira ronda vamos a facer carreira de obstáculos. Os nosos xogadores xa están preparándose. Foi unha carreira increíble. Non crees, Darío? Menuda carteira, Jorge. Que crees que farán na seguinte proba de natación de sincronizada? Estou listo para vela. Levo toda a mañá practicando na bañeira. ¡Vamos, vamos, vamos! Menuda desincronización. Nunca vin nada igual. Iso é espírito olímpico. Mira, Jorge, empieza a siguiente proba. Esa sí que es moi teñida entre todos os países. Tiro de croissant. Menuda a proba para estas Olimpiadas en París. Eu opino que é un desperdicio. Un desperdicio moi rico. Pero os xogadores xa están preparados. Última proba de este ano. Está todo moi reñido neste chiringuito dos primates. Unha pena que te mate despois destas probas tan divertidas. Unha pena, pero todo llega a su fin. A última proba vai ser estampamento na cara de tortilla francesa. ¡Campeones! ¡Lo estáis consiguiendo!
Claro somos vos, Olimpiadas no corazón, siempre presente esta emoción. También con tu claro, siempre seré un perdedor. Despedímonos unha vez máis neste chiringuito de primates. Agardamos que os divertieseis tanto como nos. E hasta o ano que ven. Es de cortare, no hai un verán sin Parque Olimpiadas de Bonobo Verán. Vémonos o próximo ano.